Tiñamos agora un debate, pero eu creo que vamos pasar directamente á mesa redonda, porque son a 1:20 e temos ata as 2 para discutir, comentar, falar, pensar, etc. sobre isto. Surso, este Surso está repartindo o viño e estas cousas. Moi ben. Bueno, hai que lembrar que esta actividade faise non só por parte do Consello da Cultura Galega, senón tamén co apoio do Concello de Pobra de Rollón e coa Asociación María Castaña. E Surso está dando... Se non podo volver á parroquia. Bueno, pois, se queredes facer algunha pregunta, o momento, e se non, pois empezamos a debatir. Se alguén quere facer unha pregunta, que levante a man. Sí. Boas tardes, non? Unha pregunta precisamente para Rebeca. Primeiro, enhoraboa por todo o traballo realizado, ademais, pero, así, de repente, canto pode costar facer todo ese tipo de traballos, de análisis, tal? Poñemos números, porque iso é importante. Poñemos números. A ver, moito. Moito, Moito. Non, a ver, digamos que dentro, para facer este tipo de traballo, temos que valorar distintas cousas, non? Por exemplo, cando nos dedicamos a eso que digo eu, de pintar os muros, claro, temos que ir ali, temos que facer un levantamento, temos que documentar todo o que hai, etc. Eso supón, pues desplazar un equipo, normalmente o lugar, que dependendo da experiencia vai tardar máis ou menos en facer ese traballo, non? Entón, nos ao principio nos levaba máis tempo e co tempo cada vez nos leva menos tempo porque xa tes o ollo habituado, digamos, a ver, non? Pero o mellor, teríamos que multiplicar as jornadas, sempre aplicamos o importe do convenio de arqueoloxía, que para eso está, do que custa un técnico e do que custa un director, ou dependendo de quen vaya. Un técnico, non sei se son 130 euros o día, me parece, e un director, non sei se son 160 ou... Sí, 180. Bueno, 180, aproximadamente. Pois se temos que estar unha semana, 2 ou 3 persoas, multiplicamos, non? Os arqueólogos e arqueólogas temos a mala costumbre de cobrar moi mal todo o traballo de gabinete, ou de non cobralo. Porque claro, se ti chegas a unha comunidade que quere facer un estudo deste tipo e dis, mira, es que ir ali custa tanto, pois que logo teño que estar durante 2 meses procesando todo isto. Entón, claro, a cousa se dispara. Entón, normalmente non cobramos o que temos que cobrar. Non. Por iso, moitas destas cousas nós, polo menos, facémolas en colaboración as institucións públicas que se supón que xa traballamos nesto, con empresas ou con colegas profesionais e tal, e intentamos, reducir un pouco os custes. Pero logo unha analítica, por exemplo, unha caracterización de morteiros son 100 euros, non? De un morteiro. Unha datación por carbono 14, dependendo do laboratorio, está entre os 450 euros e os agora ICA son 295 euros, porque habitualmente se mandan ou a Miami ou a Uppsala ou al CNA, depende, non? Entón rondamos eses prezos. Bueno, eu non teño ninguna empresa comercial con datacións ni nada, non? Porque son prezos que están na rede e que se poden consultar. E despois a luminiscencia ópticamente estimulada depende do importe, pero está entre os 450 euros e os 420 euros e os 840 euros. Entón estamos falando de moito diñeiro. Por eso, en parte, esta investigación dilatouse moito porque
non hai cartos, é dicir, entón vamos poñendo moito esa arqueoloxía heroica, que non solamente se vai nos pataos, que sino tamén se vai no gabinete, no laboratorio, porque logo toda esta información hai que procesala, hai que interpretala, hai que... Entón, bueno, pois... é necesario diñeiro, non? O proxecto ENCHA é que, como dixen antes, é un proxecto Marie Curie que gañou no seu momento José Carlos Sánchez Pardo na Universidade de Santiago, ten unha dotación importante, por eso se pode facer un esforzo importante para facer datación, senón é inviable. Un proxecto calquera é inviable. Fanse normalmente unha ou dúas, pero imaginadevos que datamos, por eso é moi importante facer as datacións dentro dun contexto de coñecemento, o sea, nos facemos unha datación, primeiro temos que coñecer o edificio, non se pode coller mostras ao tuntún, hai que saber onde estás collendo a mostra, porque ao mellor ti colles unha mostra nun sitio que ten unha reforma do século XVIII e iso non quere decir que a igrexa sexa do século XVIII, entón primeiro tens que ter un estudo previo e logo coller a mostra. E no caso das de Santa Eulalia de Bóveda, no seu día, que foi de feito un traballo con Sonia García, no seu momento inicial, cando decidimos que o que había que facer era adaptar eses elementos, non había diñeiro para eso. Entón, collimos as mostras e, bueno, pois esta semana sobrame 2 días, traballamos nesto. O sea, foi un traballo, porque sí. E só agora, no ano 2019, que conseguimos un proxecto da Fundación Palar para analíticas, só para analíticas, tivemos unha inserción económica para poder facer iso. Pero es que a ciencia non avanza sin diñeiro. Creo que o ano da pandemia foi un ano que demostrou que para que as cousas se fagan a certos niveis é necesario facer unha inversión económica, pois tanto nos temas relacionados coa investigación en biomedicina, pero se queremos ter un patrimonio que conservar, ensinar, entender, etc., hai que meter diñeiro nesto, hai que meter diñeiro en cultura, senón, pois... Entón, non sei se respondo a pregunta, moito. Yo en ese sentido sí que quería comentar que muchas veces desde las administraciones públicas que gestionan impuestos, de alguna manera, se entienden algunos de estos procesos más de laboratorio, de gabinete, como, bueno, una parte a la que no se le saca luego rendimiento, ¿no? Que sirve para investigación, pero no tanto como de servicio público. Y, bueno, algunos de los que estamos sentados en esta mesa también trabajamos en proyectos de conservación y de consolidación de esos edificios que son, bueno, tan relevantes a nivel emocional para todos y tan significativos, ¿no? Algunas de las intervenciones que se realizan en esos edificios, si se hubiera invertido dinero en investigación de este estilo, no tanto, bueno, en algunos casos para ponerles fecha, pero en otros casos pues para conocer específicamente los materiales que visualmente, sin más, pues hay veces que no se pueden construir, ¿no? A lo mejor nos hubiéramos ahorrado o nos ahorraríamos mucho en las propias restauraciones, ¿no? A lo mejor no se hubieran cometido o no se irían a cometer errores en esas restauraciones que conllevan que cosas que se hicieron en un momento, 10 años después, hay que subsanarlas, hay que quitarlas, son dañinas para el edificio. Entonces, quiero decir, evidentemente, a un edificio, a un elemento patrimonial, se le puede observar desde muchas miradas y con muchas metodologías, ¿no? Pero lo que está claro es que esas miradas y esas metodologías, yo creo que debería haber un grupo general, común, un equipo que tuviera muchas de esas miradas y ver en cada contexto, en cada edificio, qué es lo que es necesario allí, ¿no? Porque eso ahorra dinero al final. Muchas veces es como lo que se dice, bueno, hablando un poco de medicina. Si sabemos y tenemos un control paulatino sobre un cuerpo, pues nos podemos evitar un gasto en ese cuerpo a nivel físico, pero también a nivel económico. Si hay cribados, pues nos vamos a ahorrar mucho dinero en tratamientos de cáncer. Pues esto es un poco lo mismo, ¿no? Y yo creo que hay muchos edificios en Galicia en los que se ha intervenido con muy buena intención, con mucho dinero, muchísimo dinero, pero que no fueron o no son suficientemente
analizados con anterioridad. Y en ese contexto, una muestra o un par de muestras o unas muestras que pueden costar 2.000 euros es ridículo frente a un proyecto de 2 millones de euros, ¿no? Por ejemplo. Y a lo mejor esa información que dan esas muestras sería fundamental para abordar el edificio desde otro punto de partida. Entonces, muchas veces, claro, si solo vemos desde el ámbito de la investigación pura y dura, o sea, de lo que tiene que luchar un investigador para conseguir dinero para poder investigar, o desde una empresa que está dedicada a solventar el día a día, pagar los sueldos y poder pagar donde comer de la manera más digna, a un proyecto de puesta en valor que tienes un dinero muy concreto y que al final acaba sacando dinero de vender una botella de vino. Bueno, eso es una cosa, pero hay grandes proyectos, hay mucha inversión en patrimonio. Galicia tiene mucha inversión en patrimonio, es una comunidad que invierte mucho en patrimonio. Pero igual hay que repensar un poco de cómo se invierte ese dinero y que no vaya tan marcado no sé, por anualidades económicas, porque hay que justificar. Entonces, bueno, le metemos ahí. Yo creo que hay que repensar un poco eso y hay veces que se ahorraría mucho invirtiendo previamente. Sí, como mencionei antes, as obras públicas son unha gran oportunidade para a investigación. Ben sexan obras públicas de infraestructuras lineais ou tamén restauracións en patrimonio cultural. O problema de partida é que cando se diseñan esas obras, ainda que sexan restauracións e que afectan directamente elementos singulares, como catedrais e demais, non se ten en conta na fase de deseño co equipo de investigación. Entón, bueno, se quere, hai certa vontade de cumplir, digamos, con un certo expediente, é dicir, reservar a veces unha partida de cartos, pois para mostras ou para o que sexa, pero moitas veces se fai como un mero trámite, en vez de que respondan a unhas preguntas, a unhas cuestións, como a túa ciencia, e que despois, na fase de execución, pois ese diñeiro se xestione ben. A veces se fan mostras porque sí, simplemente pois para decir, mire, se fixeron mostras, e non hai investigadores que previamente digan, bueno, pois aquí sería interesante documentar esta fase, aquí non sabemos isto, non sabemos o outro, e ir por aí. Se iso se fai, a veces o diñeiro gastado, como ben dicía Sonia, se gasta mellor e se poden chegar a conseguir resultados pois espectaculares. Aquí, por exemplo, bueno, neste caso eran obras públicas lineais, non? Pero nunha restauración sempre se abren vanos, se documentan como están os muros realizados, etc. Se documenta se hai alguén que documente e que teña sensibilidade de investigación. Porque a veces simplemente se fai a obra e aí queda. Si, eu solamente puntualizar unha cousa e que moi na liña do que comentou Sonia, o que eu comentaba na miña intervención sobre a arqueoloxía e a arquitectura, non? Foi unha disciplina que entrou en España cun obxectivo moi claro, tamén en relación co que dixo Surso, que había unha serie de investigadores no contexto peninsular que non estaban de acordo porque vían outras cousas nos edificios históricos co que se viña comentando agora ata o momento dos marcos interpretativos, non? Pois, por exemplo, coa lectura que se facía da construción de iglesias en relación coa repoboación ou coa arquitectura mozárabe, etc. Entón, buscouse un método que explicara pois, novas maneiras de entender eso, non? Que foi a lectura de paramentos, a arqueoloxía de arquitectura, etc. Pero tivo un desenvolvemento moito maior no campo da restauración que no campo da investigación. Sí que a investigación se desenvolveu pero a outro ritmo, por decirlo de alguna maneira. Por que no campo da restauración? Porque ese coñecemento exhaustivo dos edificios non só nos permite coñecer a evolución histórica, sino as patoloxías que ten o edificio e cando se produciron. Polo tanto, a información que se obtén deste tipo tamén é moi importante no contexto da restauración. De feito, os traballos que fixemos nós ao principio, cando empezamos a traballar, foron todos en contextos de restauración de edificios históricos. O Mosteiro de Melón, San Pedro de Roca, Santa Mariña de Augas Santas, Santo Alaria de Bóveda, logo serou outros camiños, non? Pero foi nese contexto. Entón, hai algo que está moi claro que é a conservación preventiva. O sea, se nós non aplicamos conservación preventiva, ao final intervimos no edificio cando se está caendo. Eso por unha parte. Entón, investir previamente evitaría logo ter que gastar un diñeiro moito maior en facer unha restauración dun edificio que son moitos cartos. E ao fin e ao cabo, normalmente é diñeiro público do que estamos a falar.
Pero, ademais, hai outro problema, e é que na nosa legislación, da mesma maneira que se ti fas unha carreteira, unha autopista, tes a obriga de documentar todo o patrimonio que se documenta, non hai a obriga de facer o mismo na restauración dun edificio histórico, porque non temos na lei a obrigatoriedade de facer, por exemplo, unha lectura de paramentos. E que pasa con iso? Que, se non hai esa obriga, eu podo chegar, desmontar un edificio por dentro e toda esa información que está nos muros pérdese totalmente. Entón, por exemplo, cando estudamos a muralla de Santiago, o tramo que quedaba en frente do Tarasca, da zona Vella, entre os muros 18, os morteiros de revestimento destes restos da muralla medieval do século XI, que adaptamos e deu século XI, tamén os datamos, e resulta que eran do século XVIII, de 1750, coincidindo cunha ordenanza municipal que obrigaba a revestir os edificios históricos para evitar a propagación da peste. Entón, é un morteiro histórico, pero se está eliminando de forma sistemática. A falta de coñecemento fai que, por un lado, logo as intervencións de restauración sexan moito maiores, tal. Entón, é caro o que facemos en función de como miremos, non? Máis preguntas? Manuel. Para Sonia, sobre se nos podías contar máis sobre por que ese esquecemento de memoria do lugar do Cotillón, porque sempre decimos non que a población local a manter a memoria dos esquecementos que son comunidades, sin embargo, un sitio tan vil, non, como un Cotillón, sin embargo, desaparece. Sí, bueno, espero que en el proceso, en el tiempo en el que podamos estar trabajando allí, pues tengamos más contacto con la población. Lo que pasa que, bueno, lo que os decía, actualmente en el pueblo pues vive una señora y una pareja que nunca vivieron allí, viven ahora por el tema de la pandemia, pero bueno, iremos a ir rascando, ¿no? A ver qué pasa. Yo lo que pasa que creo que, sobre todo en este siglo XX, ha desaparecido más de la memoria ese lugar, al quedar metido dentro de una vivienda particular, ¿no? Eso por un lado. Y por otro lado, porque en el propio pueblo hay otras casas. Bueno, el pueblo en sí, como os puse la foto, está en un coruto, o sea, está en un lugar con una visibilidad bastante fuerte, bastante amplia sobre el recorrido del río, ¿no? Y en Cotillón hubo una torre medieval, ¿no? Bueno, se supone que había un noble que vivía ahí, que venía a Ferreira, bueno, que tenía una serie de propiedades. Bueno, es una historia así un poco entre bucólica y en la zona en la que yo creo que estaba esa torre, bueno, pues hay una serie de viviendas que en las bodegas también tienen, bueno, cuevas de este estilo. De este estilo, no de esta dimensión, ni mucho menos, ¿no? Entonces yo creo que es que a la gente del pueblo, digamos que equipararon la cueva de Cotillón, la que os he enseñado, con las cuevas que ellos tienen en sus bodegas, o sea que para ellos es lo mismo. Que bueno, que ahí decían que había una cruz, que decían que había un Cristo ahí en el fondo, y al quedar metido dentro de una casa, además, una casa con una historia familiar complicada, ligeramente alejada del resto de las casas, bueno, hay una historia familiar ahí bastante compleja. Entonces yo creo que eso se eliminó del ideario colectivo del pueblo, ¿no? Entonces un poco hay que volver a reverdecer esas historias dentro de la población, que se vuelva a hablar, que se hable sobre esto. De hecho, bueno, yo uno de los días que estuve hablando con esa señora y de repente, claro, ya... Es verdad, yo de niña íbamos, bueno, de pastoras, no sé dónde, había una cueva también que se cayó, que estaba en tal sitio. Bueno, hay que hacer un poco esa tarea de tirar del hilo, ¿no? Y después yo creo que a nivel documental desaparece ya lo que os decíamos antes, desaparece ya en el momento que Pombeiro como monasterio pasa a recoger toda la gestión, tanto administrativa como espiritual de la zona, ¿no? Pombeiro fue un monasterio muy potente, entonces todo eso se borra.
Veremos si en la documentación en algún lugar aparece algo más, pero yo creo que va a estar complicado y bueno, veremos. Luego es un pueblo muy pequeñito, es un pueblo muy o sea, allí tienes que ir, no pasas. Entonces, bueno, no hay ese tránsito a lo mejor de gentes de ir y venir que tienen también ese conocimiento del lugar. Es un sitio muy especial, o sea, al final es un reto, este trabajo es un reto del que, bueno, veremos si podemos sacar ahí conclusiones de verdad en algo o van a seguir siendo hipótesis en muchas de las cosas. Podes comentar o mellor do propietario actual de Historia da Arte, non? Sí, bueno, en esta historia rocambolesca de Cotillón resulta que, bueno, el problema fundamental para no poder estar trabajando ahí es, bueno, eso, la historia de la última familia propietaria, que es una historia muy complicada, con bueno, diferentes herederos, bueno, una historia muy compleja, bueno, con jueces, abogados, bueno, mucho jaleo. Y en todo este proceso de un año resulta que hoy por hoy la propiedad está, bueno, lo han adquirido, está en una falta de firma de una cosa ahí puntual. Un chico que hizo Historia del Arte, que es policía, o sea, dejó de dedicarse a esto, que lo vio en prensa, que, o sea, se enamoró del sitio y lleva 2 años para hacerse con él y comprar. Lo ha comprado porque sí, porque yo le decía, pero ¿queréis arreglar la casa para turismo rural, para algo? No, hemos comprado, lo ha comprado con sus hermanos, lo han comprado por la cueva en sí, por lo que sea aquí. Entonces, yo por fin, cuando bueno, conseguí tomar ahí un poco las riendas de la gestión con los propietarios, lo llamé un día, él alucinaba porque decía, el último día que hablé con él, que después estuvimos con Cruz hace 15 días, me decía, Sonia, yo estoy viviendo una película. Porque claro, yo me he comprado algo que ya es de película porque lo vi en la prensa y de repente estoy hablando contigo de proyectos de investigación, de muestras de cosas que, claro, que yo, encima, bueno, estudié Historia del Arte, pero claro, para mí esto es como todo. Entonces, claro, es todo un cúmulo de cosas y lo último que le llamo es para decirle, mira, se está cayendo la bóveda de tal sitio. Que claro, es que ahora lo que ya me falta es que se caiga todo esto cuando hay un equipo trabajando ahí intentando hacer cosas. Entonces, bueno, es una historia muy rocambolesca que también tiene su interés, porque eso, la familia no quería saber nada del sitio, los propietarios anteriores no querían saber nada del sitio, tampoco lo querían soltar, él lleva 2 años haciendo labor de zapa ahí y tal, bueno, unas historias. Entonces, también es muy bonito que un espacio como ese, que es único, haya estado olvidado. O sea, bueno, de hecho, a nosotros nos ha contratado la Dirección General de Patrimonio, o sea, es patrimonio, pero también en un momento en el que, bueno, las casuísticas se dan para que tengan que trabajar obligatoriamente sobre un espacio como este, que es único, porque hay, bueno, unas directrices que vienen pautadas por la Declaración de Patrimonio de la Humanidad, ¿no? Entonces, claro, todo, no sé, todo se envuelve, no sé al final qué va a pasar con esto, pero a nivel de gestión patrimonial es muy interesante. No sé si te he respondido, pero bueno, te he contado una historia. Sí, bueno, eu quería intervir, no tocando o primeiro tema de canto valen as cousas, non? Pois, bueno, aí o refraneiro castelán é moi sabio, non? Es de necio confundir valor e precio. E isto, pois, na nosa clase política, lamentablemente, pois, claro, non é o mesmo investir millóns de euros no Pórtico da Gloria, non? En arquitecturas realmente monumentais que son referentes identitarios e que obedecen a proxectos políticos, non? Que esta arquitectura, bueno, destes séculos escuros, non? Hai toda unha economía política do patrimonio que explica por que semellan caras unhas cousas e non outras, non? E despois, no tocante a este debate sobre o Cotillón, a min é un tema que me interesa moito porque aquí na Terra de Lemos, pois, nos últimos anos hai procesos de patrimonialización, é dicir, a xente, a veciñanza comeza a valorar cousas que o mellor antes non valoraba, proxectos, digamos, que saen desde abaixo, que empezan a valorar o seu patrimonio, pero tamén se está dando algo na Terra de Lemos que é bastante inédito en comparanza con outras áreas, e é o que dicía Sonia dos medios de comunicación. É dicir, o Cotillón coñeceuse realmente a nivel de sociedade civil polo labor que levan anos facendo xornalistas da Voz de Galicia, Edición Lemos, como Paco Albo, Luis Díaz, ou este fotógrafo todoterreno, fotoperiodista que é Carlos Rueda, non? Que xa nos fai as reportaxes fotográficas dos sitios arqueolóxicos, non? Entón, iles levan redescubrindo, digamos, para as comunidades locais e para a sociedade en xeral, xacementos por toda a Terra de Lemos nos últimos 20 anos. A fotografía mítica do antigo propietario do Cotillón
que levaba o mapa de La Rioja na cara, non? É dicir, que así, un señor tamén moi peculiar, saindo da bodega un primeiro plano, é dicir, cando deron a coñecer o cotillón estes periodistas, eso foi impresionante, ver o debuxo, non? O relevo que amosou aí Sonia, pero teñeno feito tamén que ahora en Penas do Castelo que están intervindo os primeiros en falar dese sitio foron eles, nos conventos estes, o Rueda xa fixera unha especie de percurso fotográfico hai anos, se publicou na Voz de Galicia. É dicir, é curioso como están entrando, digo, na memoria colectiva sitios que non estaban no imaginario colectivo realmente, non? E aquí vai o último punto. Que o Cotillón é un sitio extraordinario, sabémolo precisamente por iso, porque os paisanos non o ubican na súa relación co pasado, non? É dicir, e isto ten moito que ver co mundo subterráneo, é dicir, que o mundo subterráneo no imaginario colectivo galego non é o mesmo que ver monumentos visibles na paisaxe como poden ser as Mamas, as Medorras, os castros, é dicir, os paisanos saben perfectamente o que un castro, dos mouros, todo isto, pero depois hai sitios, e sobre todo se están ligados ao mundo subterráneo, que ese mero feito de que eles non saben o que é, xa te está dicindo que é unha cousa extraordinaria, non? Isto nos acontece agora, por exemplo, no cumio do Moncai, da Serra de Fornelas, un sitio que chaman a Muradella, non? As Moradellas, por exemplo, no Caurel, cando clareas unha propiedade, faz esa especie de talallots de pedra, para resuntar todas as pedras e tal. Pero a Muradella é un topónimo que normalmente se refire a sitios galeico-romanos, a sitios que teñen derrubos así bastante masivos e tal. Entón, os paisanos de Fornelas, igual que chaman Castillo, o vértice xeodésico que fixo o meu avó, que está ali ao lado, que o exemplo de restauración do Estado, e chaman Castillo, hai outro castillo alá, hai 4 castillos na Pobra, non? Pois a Muradella, o único que acerta aquí en dicir é que era un posto aéreo da Guerra Civil, non? Española. E iso xa é garantía de que a Muradella é un sitio extraordinario que vai dar moitísimas alegrías, non? Entón, o do Cotillón tamén o vexo nese sentido. E aparte destes comentarios, o que quería dicir a raíz das exposicións dos meus colegas e destas jornadas é o seguinte. Eu sou especialista en castros, o Ferro, fixen unha tese, bueno, é algo que digamos que controlo, e a día de hoxe, nos últimos 15 anos, hai tal cantidad de excavacións, de datos novos sobre o mundo dos castros, que se poden elaborar relatos suserentes sobre ese pasado, non? E todo o contrario, o libro que sai de síntese sobre a cultura castrexa e Idade do Ferro é un peñazo que non aguanta nin os especialistas. A serie está en horario de máxima audiencia da Televisión de Galicia sobre os castros, que me obligou a ver a miña mãe, eso que eu non salía na serie, para que me obliga a miña mãe a ver unha serie sobre castros, a manda a chover na vara, non? Entón, claro, ves un señor enfadado porque chaman celtas os castresos, que non se poñen de acordo se son galaicos, castresos, non sei que. Eu, como especialista, digo, non me estaba enterando absolutamente nada. Tú imagínate un cidadán galego medio que vai con toda a boa ilusión que lle gustan os castros e ir os domingos a ver castros por Galicia e se atopa con ese discurso aburrido, totalmente alonxado, de que non se trata de ter certezas, pero polo menos de elaborar interrogantes suserentes. Ben, pois eso mesmo acontece coa Alta Idade Media. Eu vexo todas estas, o proxecto de Rebeca, o que presentou aquí, e Fran, o que van presentar os meus colegas, é que, joder, podemos facer unhos relatos, tío, cómics, libros, redescubrindo todo isto a partir dos obxectos da cultura material da paisaxe, porque estamos acostumbrados á historia medieval dos Elmídez, as hostas con Dona Urraca, os Trastámara, todo este rollo de señoros e señoras, non? E a día de hoxe temos tanta información que podemos redescubrir ese reino de Galicia que está sendo reivindicado por historiadores como Anselmo López Carreira ou profesores que tiveron na facultade como Andrade Cernadas, pero que hai 20 anos ata parecía mal falar do reino de Galicia no século X, non? É dicir, entón, eu creo que queda moitísimo por facer a nivel de divulgación. E aquí a arqueoloxía e todos estes proxectos, o sea, que están amosando que hai un potencial enorme para reescribir a historia de Galicia a partir das paisaxes, das arquitecturas e dos obxectos, non? Eu eso é que me dou conta cada vez que escoito os meus colegas, non? Sí. Sí, eu nese sentido tiña de feito anotado recentemente acaba de publicarse o libro de Andrade e de Anselmo López Carreira, o Reino Medieval de Galicia, crónica dunha desmemoria, que precisamente intenta mostrar outra ollada, non? Entón, o que creo que se pode ver aquí pola mañán e que veremos tamén pola tarde cos traballos de Cruz e tamén de Víctor
é que neste momento, o sea, creo que estamos nun momento óptimo en Galicia para recontar a nosa historia, a construcción da nosa paisaxe máis aló do mundo romano, non? Que era un momento, un período moi descoñecido precisamente porque non había información, e agora sí, o sea, había información pero como moi espallada, non? Houve certas intervencións, pois como pode ser a da Pousada, ou incluso a que se fixo na autopista na autovía do Morrazo, Montenegro, bueno, había varias intervencións e algunhas intervencións urbanas que falan algo de como podía ser a nosa historia, pero falta contala. É dicir, falta contala. Neste momento están chegando informacións a través da cerámica, da arquitectura, da paisaxe, e empezamos a ter datos reais que nos contan outra historia, que é diferente a que nos contan os documentos e que é diferente a que nos contou a historiografía que estaba construída sobre certos paradigmas e sobre certos marcos interpretativos. E agora temos datos para contar outra historia. O que hai que facer agora é un proxecto bueno, pues para contar isto, non? A ver quen asume o... Seguro, o Consello de Cultura Galega vai financiar un manual de alta idade media galega para todos os públicos, en aberto. No, pero sí que hai que... Nada, sí que hai que asumir que hai que contar esa outra historia, non? Que é máis aló dos mosteiros, máis aló... Pero bueno, eso tamén, o sea, tamén forma parte de esa paisaxe, non? Coñecemos, bueno, pues a través, por exemplo, da tese de Mario Pereiro, que fixo unha tese sobre os recintos fortificados altomedievais en altura, tamén nos conta esa transformación entre os castros e o que se vai despois e logo a construción destes burgos medievais, etcétera, etcétera, non? Eso hai que contalo, hai que contar a construción dunha arquitectura eclesiástica no X, pero que ten as súas raíces anteriores, etcétera. Queda aquí a pregunta no aire, non? Sempre nos contaron que os modelos que viñan a Galicia eran a través do reino asturiano, que é unha historia que xa se fragou naquela mesma época, non? A propia construcción, o constructo do sepulcro de Santiago, etcétera, etcétera. Pero ahora estamos vendo que Bóveda do 7 e Santullano está datado no 9. Entón, temos... O sea, nos veu todo desde aquí, nos estamos aquí no noroeste da península, nos chegou todo, ou están... Todas esas dinámicas hai que contalas. Hai que facer un proxecto, un gran proxecto, non sei se é cousa do Consello da Cultura Galega ou das universidades ou de quen sexa, pero hai que facerlo. Sí. Y yo creo que en ese sentido hay que contarlo, pero yo creo que también hay que revisitar nuestro patrimonio oficial. Quiero decir, estamos en parroquias llenas de iglesias y de capillas que a lo mejor a las que nunca nadie miró, que incluso ni en el pesón de turno están ni bien registradas, ¿no? Entonces, hay que poner a gente a hacer trabajo de campo, sí o sí, porque ahora hay un conocimiento sobre el patrimonio que va más allá de grandes edificios, grandes catedrales, grandes monasterios, ¿no? Entonces, aprovechando ese conocimiento que esos pequeños grandes trabajos dan, pues a lo mejor al lado de Pazó, en ese ámbito espacial hay 7 iglesias que son tan interesantes o más que el propio Pazó. Y así en todo el territorio gallego. Es mucho dinero, efectivamente, pero yo creo que hay veces que es, bueno, pues poner a la gente a trabajar en campo y proyectos de investigación desde universidades o desde la administración pública en general en la gestión de patrimonio. Creo que eso es uno de los problemas base a la hora de plantear en el futuro cualquier trabajo, ¿no? Porque cualquier intervención ha pasado en la declaración de Ribeira Sacra. Hay un territorio declarado que no es conocido realmente desde la perspectiva patrimonial. Hay muchas iglesias, muchas capillas, muchos edificios, etcétera, etcétera, que nadie ha ido a visitar ni a ver. Evidentemente, eso requiere tiempo, pero yo creo que eso tiene que estar en las líneas de actuación y en los objetivos generales de la gestión del patrimonio, porque si no, nos vamos a seguir perdiendo muchas cosas, ¿no? Sí. Manuel. Bueno, creo que daros caso,
como é posible que se xa tan doado construir ou intentar construir patrimonio sen ciencia. Isto refírame ao fetiche que ten moita xente, moitos sectores, o pasado romano en teoría sacra. Tendo en conta que, aunque sí que é verdade que o período medieval, falando de uns tiempos útiles, sí que pode ser un discurso que non sexa tan cómodo, é unha verdade, un templo que o período medieval é un pasado doado para todos este temas do pagano. Porque é así, a pesar de ter un montón de materialidade medieval, pero no romano se segue promocionando a imaxe da Ribeira Sacra como pasado romano, cando o seu pasado romano foi bastante limitado. No, vamos a empezar Lo traías preparado. vamos a empezar por la izquierda, que é de onde veñen as críticas. A ver, é complicado isto de responder. Vamos a ver, todo na historia é un constructo, todo. Entón, a propia Ribeira Sacra, pois tamén. El sabe o ben. Xa sei, non sabe ben. Tal vez eu non sexa a persona indicada para responder esta pregunta. A singularidade da Ribeira Sacra como tal, bueno, podemos compararla igual con outros territorios nos que hai a mesma cantidade de mosteiros que na Ribeira Sacra. Eso é así. O que pasa que, bueno, sí que a nivel, pois, xeoespacial hai un territorio que ten unhas peculiaridades vinculado a dous ríos principais e, bueno, pois se decidiu construir esa cuestión. A incidencia do pasado romano? Bueno, eu non diría que o pasado romano na Ribeira Sacra é limitado, porque non podo dicir que o pasado romano sexa limitado en algún punto de Galicia, sí, non? Bueno, pues podemos dicir, pero hasta no Courel. Quería decir limitado en canto a unha actividade. Sí, ben, aí sí que entendo por onde vas. Tamén está todo por estudar. É dicir, como ben dixo Sonia, estamos dando os primeiros pasos na documentación do pasado de diferentes épocas neste territorio, non? É certo que unha configuración da paisaxe, como poden ser os socalcos ata o momento, pois parece que están dando época alto medieval. Tamén é certo que non podemos desbotar que noutros espazos, terreos agrícolas fértiles, como tamén pasa na meseta, tamén hai a cultivo do viño sin ser en socalcos, por exemplo, na Ribeira Sacra en época romana. Eso tamén sería perfectamente normal, nada desbotado. O que pasa que hoxendía non hai un dato que diga que na Ribeira Sacra se cultivaba viño en época romana. Pero digamos que incluso falar de viño nas Rías Baixas en época romana non sería descabellado. E, bueno, tamén así, se mal non recordo, nas salinas de Vigo creo que tamén salíran vides, non o sería tampouco na Ribeira Sacra. Ben é certo que o tema da construción dunha paisaxe tan destacada como son os socalcos, pois eso pode ser máis debatible. Pero, bueno, ainda estamos dando os primeiros inicios, e a investigación ten que traballar moitísimo para todo iso. Eu, sin responder a esa pregunta, porque non podo respondela, creo que será interesante tamén o que nos conte Cruz pola tarde. É dicir, para avanzar nesta liña que ti comentas, é necesario máis estudos. Un pouco o mesmo que nos pasaba no edificio, non? Nos edificios. É dicir, por exemplo, a construción da Alta Idade Media en Galicia, en canto a arquitectura, estivo moi asociada a un coñecemento dunha época concreta no que se construiu un discurso historiográfico e no que a maior parte das igrexas eran igrexas de repoboación ou estaban asociadas á introducción de modelos asturianos no noso contexto. Hoxe en día, grazas a un estudo sistemático en moitos sitios, sabemos que eso non é así, que hai moita máis diversidade da que coñecíamos, que hai moitos máis modelos distintos, etc. Co tema das terrazas pasa o mesmo. No seu momento, o traballo que fixo Paula Ballesteros, que foi pioneiro neste sentido, demostrou que a construción de terrazas e socalcos era moi dilatada no tempo e que moito da paisaxe tradicional en Galicia viña precisamente dese momento, pero incluso algunha deu século IV, non? Que está moi asociado ao traslado nese momento, en época baixo imperial, a todo que a poboación concentrada nas cidades comenzas a construir as vilas, etc. Entón, agora haberá que aplicar isto
a máis espazos da Ribeira Sacra. Eu creo que aínda é pronto para poder responder a esa pregunta, pero é a miña opinión, sei que... Sí, bueno, son as 2 en punto. Para ter este público cautivo, pois deixaremos isto para o debate da tarde. Sí. Porque, bueno, tamén me enveneno un pouco, bueno, mellor despois de comer e de beber viño da Ribeira. Bueno, pola miña parte, eu creo que é mellor comentalo aí pola tarde. Iso sí, o que comentaba Leiras é que estamos na época das fake news, no? Do negacionismo que comentaba eu ao principio, entón chegamos ao paroxismo de que aqueles que neste caso temos datos somos obrigados a demostrar as hipótesis que estamos manexando con datos. En cambio, aqueles que non teñen datos e poden soltar o primeiro que lles saia pola cabeza son os que exixen realmente os que teñen datos a demostrar que teñen datos. Non sei se me estou explicando, pero é totalmente demencial e totalmente surrealista, ¿no? Incluso cando presentas os datos aplicas ese enfoque contrafactual de, bueno, pero que existan eses datos non significa que podan existir outros. E digo, claro, efectivamente. Eu me acordo cando presentamos os resultados con un alto cargo da Xunta, quedou así pampo, no? Con os resultados estes alto medievais, dixo eso, bueno, pero que non salía romano non significa que non houbera viñas na época romana, non? E digo, claro, tamén os neandertais podían ser viticultores ou os extraterrestres, claro, efectivamente, pero non temos datos. Entón, o que temos que plantexar é hipótesis cos datos que temos, non? É dicir, eu non teño ningún interese en que isto sexa do século IX ou de época romana. Iso obedece a famosa síndrome de Matusalén que teñen os comerciantes, non? Zapatería Maruxa desde 1910, non? Parece que dá prestixio, canto máis antigo dá máis prestixio. Ben, o sea, que comentaba Felipe Criado cando se presentaron aquí os resultados, que non hai unha paisaxe vinícola en Europa que poda aportar datos de que a súa orixe está no século X, no século XI. O sea, 1000 anos de paisaxe vinícola é moita paisaxe de Dios. E non hai nada bo ni malo niso. O sea, que é a historia que temos. Eu non teño maior interés en demostrar ou non un pasado romano de todo isto, non? O que pasa é que, claro, hai toda unha serie de imaginarios consolidados que obedecen uns intereses económicos, hai lobbies tamén que manexan o seu discurso a partir deste falso histórico, non? E entón, a día de hoxe, desmontar iso é complicado, claro. Non sei se Sonia quere comentar algo. Eu só quería decir unha cousa. A pregunta, eu cambiaría ou mudaría a pregunta, non, no sentido de que estamos vendo que, polo menos, os datos que hai agora é que as terrazas son do 10. Bueno, esas terrazas son do 10. Temos un boom constructivo de igrexas masivo en toda esta zona no século X. Algúns das construccións que nos analizamos en outros contextos, en aldeas e tal, tamén nos levan ao século X. Entón, no século X está pasando algo moi importante en Galicia, que conleva a transformación da paisaxe. Entón, eso non quere decir que no seu momento, en época romana, houbera outra transformación distinta, pero esa está asociada ao século X. E, ademais, é un momento no que estamos vendo que, mentras que as poboacións están vivindo en espazos normalmente construídos en aldeas con materiais perecedeiros, etc., están facendo unha inversión económica moi importante en construir espazos de culto, pero tamén moi importante en construir espazos productivos. Entón, por eso decía que hai que hai que construir unha nova interpretación da Alta Idade Media en Galicia, cos datos, o sea, eu concordo totalmente con Xurxo, os datos que temos son estos. O sea, non sistemáticamente o maior número de igrexas que datamos está construído no século X. E eu non entrei xa nas de Coruña e Pontevedra, o sea, excepto unha. Estou falando de Lugo e Ourense, que é nas que traballamos. E no X está pasando algo en Galicia, e hai que contalo. Sí, bueno, yo solo quería... Es casi un chascarrillo, es que... A un arqueólogo o arqueóloga siempre nos pasa lo mismo, ¿no? Tú llegas a trabajar en un lugar y alguien pregunta, ¿esto de qué año es? ¿De qué época es? ¿De cuándo es? A nosotros eso, en principio, no nos tiene que importar, ¿no? Y ese es el punto de partida en el que tienes que llegar a analizar un lugar. Igual, precisamente, coincide que los que estamos en la mesa, como nos ha tocado trabajar en todo tipo de periodos, de edificios, de construcciones, de tal...
el valor per se que tiene un lugar, un paisaje, ya está ahí, me da igual la fecha. O sea, ahora que están las fechas de Santa Eulalia, ¿no? Llevamos muchos años que la gente, pues que eso no es que a mí me da lo mismo, yo sé cómo se fue construyendo, ¿no? O qué estaba antes, qué estaba después. Ya veremos la fecha que da. Yo personalmente puedo pensar lo que me dé la gana, pero profesionalmente, antes de lanzarte a decir eso o que eso sean ideas fijas, entiendo que tiene que haber todo un trabajo detrás. Entonces, en ese sentido, por ejemplo, para mí lo de el paisaje de Ribeira Sacra me toca tangencialmente, casi, por decirlo de alguna manera, ¿no? No tiene por qué importarme que sea del 2 o que sea del 10. Tiene un valor patrimonial por sí mismo, ¿no? Y eso es lo que tenemos que conseguir extraer de ahí, ¿no? Cómo lo analizamos, cómo lo conocemos y demás. Si son del 10, fantástico. Que son del 5, fenomenal. Que son del 14, pues eso, algo estará pasando en esos. Entonces, vamos a sumar esfuerzos. Y la pregunta vendrá después, ¿qué ha pasado para construir todo esto? ¿Qué sociedad está generando todo eso? Que es capaz de poner todo ese esfuerzo ahí. Entonces, de cuándo sea, no me importa. Y yo entiendo que, bueno, pues que hay mucha gente que quiere tener certidumbres permanentes con todo, ¿no? Y los arqueólogos vivimos en la eterna incertidumbre siempre en nuestras vidas y en nuestro contexto laboral. Entonces, bueno, poner certidumbre antes de hacer otros trabajos, no sé, creo que no es nuestra labor, ¿no? Y hay otros que, bueno, necesitan certidumbres, necesitan publicidad, bueno, pero es otra cosa, no es ni ciencia, ni investigación, ni mucho menos, claro. Só quería dicir unha cousa. O objetivo desta mesa é tal como a pensamos, o creo eu, curso, non sei se a pensamos así. Os datos construen a historia, non a historia construe os datos. E ese, era o punto de partida. É dicir, temos os datos, primeiro temos os datos, e a partir dos datos construímos a historia. E non a inversa, que é o que pasa moitas veces, por exemplo, cando traballamos únicamente con un único tipo de fontes, como pode ser as fontes documentais. Non, entón, ao longo da mañá e da tarde, o que estamos mostrando é a materialidade inmueble, o urbanismo, as terrazas, os documentos, e todo eso construe a historia. O problema é que sempre, ou moitas veces, estamos traballando a inversa. E retorcemos os datos para que nos entren na historia que queremos contar. E iso non pode ser. Imos a comer? Sí. Ás 4 volvemos aquí, vale? Vale.